a de liscos, non? A de liscos, iso é unha maravilla. Bueno, Iso é unha maravilla, absoluta, absoluta. Empanadas tamén hai algunhas cousas novas. Hai cousiñas eu estou vendo novas. aquí empanada e costela, e claro, eu penso, pois un primeiro e un segundo, non? Un aperitivo, En principio sí, non? prato. Non deberían ir xuntas. Pero é que poden ir xuntas, Adri, sabes? Sí, non? sí, porque que resulta que hai unha empanada que non sei se é moi novidosa, pero que está claro e que é moi descoñecida por moitos, que é a empanada de Costrela. A empanada de Costrela que ten a súa propia festa na Rúa de Valdeorras. Coidado, porque este ano celebrouse a 22ª edición e foi todo un éxito normal, tendo en conta que esta empanada está espectacular. 300 persoas non queren perder hoxe esta festa da empanada de Costrela! Onde? Pois aquí na rúa en Valdeorras, e moito ollo, porque esta empanada ten o seu aquel para papala. Pois aquí estamos co presidente da asociación Sabugueiro. Eu quero saber, claro, levades cantos anos facendo isto? 22 anos. Temos a empanada de Costrela, que é unha das empanadas típicas desta zona, e a sopa de allo e a festa que hai despois. Cal é o menú completo e canto custa? Que é o que me interesa a min. Costa 21 euros, está composto por sopa de allo, logo empanada de Costrela, herbica, café, licores e viño. Está riquísima. Sí. Centillas. Hai sopa de allo. E despois que? Pois a costilla, empanada de costilla. Empanada de Costrela. E despois? Pois non sei, habrá algo. Torta de roxón. Tamén. ¡Qué bien! Queima. Queima. Cuidado que queima. A ver. ¿Qué tal está? Buenísimo. Aquí esto va a lo grande, todo a lo grande. Unha persoa de 92 anos, como lle senta esta comida que... Hombre, volver a vivir. Agora está desquentando motores porque agora ven a empanada de Costrela. Empanada bárbara. Pero que ten? Ten o millor do cocho. Que tal estáis? Está boísima, vale. Que empanada comes aí abrindo a tal? Como lle explicarías ti a alguén como hai que comela? A ver. É moi fácil, mira. Vai explicando mentres o ensina. O cuchillo e o tenedor sobran. Non fai falta, isto é unha pijotada. E collela, abrila coa man, comendo como se fora a costela. E cortarlle un cacho de pan. E non sería máis sinxelo directamente quitarlle o oso e xa comer así? Pero iso non ten sentido ningún. Non sería a vosa empanada, non? Efectivamente, claro. Atención, estamos cunha persoa que vende Canarias. A mí me han dicho que hai que abrir aquí. Mal. Ten que facer coa man abrir a tapa e agora xa comer. Que nota lle pos? Un 9. Había por ali unha muller de Canarias que lle estaba poñendo un 9 a vosa empanada. Caramba. Merecedes un 10. Un 10. Eu poría un 10. O sabor desta empanada é o sabor de Galicia. Me encanta. E ao rematar aquí de papar a empanada, que ides facer? Pois beber un pouquiño, ou bastante. E que hai discoteca móvil tamén. Efectivamente. Estamos vendo que acompañades a empanada maravillosa cun boviño tamén, non? Boviño da zona, de aquí al lado. Pedrazais de Alán. Eu raio.